Moi boa, sea o prometido era débeda, había un paquetiño aínda pendiente de un dos últimos mecenazgos de este caso de Cursing Spire, la ciudad debe caer. Unha proposta moi interesante de fantasía con un sistema Resistance que está tendo bastante sona e que promete que ven para quedarse e que va a haber moitos hacks e moitas variacións, tipo como se está a ver con Force in the Dark ou os PBTAs, o sea, que un sistema interesante. Imos ver o paquete que envía Colmena Papel, aunque, bueno, sabedes que foi un mecenazgo en Berkami de Cursing, lo que que agora Cursing se adica ou delega a tramitación dos envíos a través de Colmena Papel. Entonces, bueno, chega o paquete co seu habitual packaging, con voltura co seu logotipo e tal. Que estaría ben, supoño, que, bueno, eso é unha cousa máis comercial entre eles, que o que estaría ben, bueno, mala idea utilizar un croma con un polo verde, pero bueno. Que digo que estaría ben que en lugar de colmena de papel no, pues neste caso pareciera con zinc. E vamos a ver que o que nos trae estos tres. Vamos a quitar a caixa por aquí. Operaciones en la sombra. Desgraciadamente non se pudo conseguir a meta de que fueran tapadura para quedar co mismo diseño que tanto como un Spire como con Strata. Son un suplemento de unhas cuantas 80 páxinas, 71, con diferentes avances e, bueno, son todas as metas. E está, vamos, está ben. Ten axudas de xogo, avances adicionais, como de monólogo. Non recordo si quedou alguna. A verdade é que foi un mecenazgo, bueno, vou ensinar, tapa blanda, en formato letter, que non sei por qué varios xa mirei a dous en Twitter e eu pensaba o mismo. Non sei por qué tiña idea eu de que Spire iba a ser en formato 6x9, cando claramente no mecenazgo se marcaba que era letter. Eu non sei se é por unha cuestión de costume, de que estas líneas así pois teñen un, si está un poquinho alto a música de fondo, me parece a mí, ¿no? Eu creo que sí que está un poquinho, vou a baixarla un pouco. Así que tampouco nos moleste moito. Digo que esta, como estou acostumado a estas líneas foran así en ese formato, pois non sei por qué, tamén o mocap igual daba esa sensación, pero bueno, ven a ser o mismo formato que Nibiru. É un formato que eu penso que tamén está en certo desuso, non? Salvo as líneas clásicas. Interior a cor, dúas columnas sin justificar, que está ben. E é verdad que está ben maquetado. Creo que este todo maquetou Regic, non? Quero lembrar que agora xa... Sí, justo, Regic. Eu recordo polo tema da ficha e tal. Bueno, estos son os 70 páxinas de extras que vende balde. Se desbloqueou a través do mecenazgo. Que ao final o que buscamos no mecenazgo precisamente é iso, non? É achegar a editorial a cambio de que nos dé algunos materiales desbloqueables. E aquí temos Spire e Strata. Imos ver primeiro Spire, ben retractilado, que é algo que a nivel de preventa mecenazgo pois vai un pouco diferente, ¿no? Porque xa te ven empaquetado, pero é verdade que depois en tenda e tal, pois se va a agradecer. Ten un pintaza este libro, Ben, a cor en mate, pero es que no se refleja a luz que teño ni nada, porque é mate,
Aquí me va a costar abrir. A ver. Y también vemos que está maquetado inicialmente por Fada y después por Reggie, que empezó Fada con él. Y ven, a color, bastante arte. Bueno, aquí xa son os arquetipos, pero vamos, arte así a unha páxina, bastante, pero bueno, prácticamente páxina así, páxina non, iso está moi ben. A letra grande, se ve cómoda de ler, sinxela, bueno, estos huecos aquí, este aire tan tal, pero bueno, é un pouco final de capítulo, ¿no? E se non tes arte comentado, tamén son un tema de a hora de maquetar unha traducción, non? Pois hai que comentar un 20% do libro e hai veces que se xeneran ocos. E se o arte, polo que estou vendo eu aquí, salvo o deseño de maquetación, por arriba e por abaixo, e este fondo, o arte é todo a unha páxina, o que va a dar, bueno, pues unha gozada para os overlays a hora de sacar contido, pero es que estou vendo que non hai ni unha sola imaxen que non sea a páxina completa. Entón, claro, como enches un oco como este, aquí, se non hai arte que podas mover e trasladar. A ver, ao final non te queda máis remedio moitas veces, pero mira, isto aquí, pero claro, como faz? Non tes marxen, non podes reducir texto. É o que hai, e se acaba aquí. Que terías que facer? Igual tentar maquetación adicional, o sea, arte adicional, perdón. Porque senón como non sei como están de atados coa licencia, de si le permiten ou non, pero aquí claro, e é un arte aparte moi particular. A mí me recorda moito a Darkest Dungeon, non? Ese tipo así de línea grosa e angulosa. Entonces estas cadeas aquí, isto é moi Darkest Dungeon. Entonces tens que dar con un ilustrador que te colla esa línea. Por certo que eu non sei cal é o... Esta ficha por aquí está. Que está moi ben porque arranxoulle o tema de ordenar alfabéticamente as habilidades, que era algo que chama moita atención. Es que incluso fixadevos que a propia ficha xa ten hasta arte incluído, sabes? É unha cousa impresionante. Que non mirei, 211 pases, 13, sobre 215 máis ou menos. E a ver se dade por aquí o arte, non? Ilustracións Adrian Stone. Maqueta Alina Sando. Pois non sei, la verdade que non sei se abrir, pero claro, deixar unha páxina así, buf, canta bastante, esta páxina 171 é unha magua que non se pode arrasar, pero como faz? Ou recurtas texto e alteras o original, ou senón ao final é o que resulta, porque o seguinte capítulo como faz? Non podes ni redimensionar cicla arte, entonces, bueno, tampouco é unha cosa que frea un drama, pero é verdade que chama un pouco a atención. E vamos con Strata, que é o suplemento para Spire. Bueno, Cursin xa anunciou que va a publicar Heart, que é outra expansión. Unha expansión ou non sei se chamar expansión, máis ben é un complemento a... o sea, unha extensión da ambientación, ¿no? Porque este é a cidade e Heart é, ao final, son as catacumbas, as mazmorras da cidade, ¿no? Entonces, pues cambia un pouquiño o que é a ambientación, pero vamos, é o mesmo universo. Trata que era unha add-on no mecenazgo e ven a ser a mesma calidade en extensión, eu creo que incluso un poquinho, no, máis ou menos o mismo, 228 páxinas. Tamén co mismo estilo.
Maquetación, esta xa fai ready directamente. E hai varios escenarios, pois mira, da páxina 71 á páxina 215 son escenarios. Aquí está moi ben. Más ambientación, clases novas, baixa sociedade, cultos, folla de personaxe e glosario. Folla de personaxe 224. Vamos a ver. Eu non sei que é o que cambia. Penso que é a mesma, simplemente está. Bueno, ten glosario, que eso está moi ben que o traia, porque os glosarios son super importantes a hora de consultar un manual, moito máis que os índices. Eu penso que é a mesma, non? Equipamento, don, vínculos, consecuencia. Pois sí, pois a repiten. Bueno, pois curioso que repitan a ficha no suplemento. Ven a ser o mismo, tamén todo arte a páxina completa, bastante. Debería de contalo para saber. Pero iso impide, pois, cubrir estos ojos, ¿no? Algúns non son rechamantes porque se tienen que dar, pero volvemos a ver un final así como este. Isto é un pouco cantoso, pero es que é o que vos digo, bueno, aquí a mellor igual podes asuntar un pouco, pero entonces seguramente rompes a norma de... Pero no, porque mira, aquí o temos a... No está moi separado, en cambio aquí está bastante. O mellor se hubiera podido mover esto aquí, hubiera metido esto más aquí abaixo, se hubiera reajustado y nos hubiéramos aforrado esta página. Un pouco curioso. O urciño rico de nada novo. Visual, bien. Bueno, interesante. Hai unha cosa que non me convence moito nos suplementos, pero bueno, aquí aparece unha página un pouco raruna. Non sei se mira... Bueno, aquí non se ve, non o mirades aí. Aí, ves? Debe ser un pequeno fallo de impresión, pero bueno, tampouco nada grave. Parece como se hubiera collido un pouco de humedade ou así. E deixo aí unha marca extraña, pero bueno. Iso é imposible de comprobar lógicamente, porque se ven retractilado así, pois en imprenta seguramente non se pase. Bueno, pois son 2 libros, foron 69 euros o mecenazgo, máis o suplemento, o que vos decía das... Primeiro, que a tapa, que sexa a tapa do suplemento rompe un pouco a línea, ves? Queda por aquí separado, pero lógicamente é unha mágoa que o mecenazgo non fora mellor, porque merecía a proposta. Bueno, pues non, aínda que José de Cursin intentou, nos dixo que iba a intentar conseguilo a pasar a tapa dura, lógicamente pola extensión, xa mirades como é, pedía a tapa blanda e ao mellor cara ao futuro, suplementos de unha extensión máis reducida como esta, pues poden facer que haya suplementos, por exemplo, Heart va a ser tapadura seguro, ¿no? Pues a mellor un suplemento adicional de Heart pode ser deste mismo, entonces va a dar unha estabilidade nesta línea. Eu, como vos decía, ven para quedarse no sentido de que Cursin xa anunciou que lle vai a dar continuidade, que a línea Resistance está moi viva e poden salir novas propostas e entonces va con Hard incluso pues ten unha línea adicional e pode ser unha das líneas estandarte de Cursind. Unha mágoa que o mecenazgo non salira todo ben que le esperaban. Eu xa o comentei incluso na propio mecenazgo que me pareceu que o prezo do PDF era demasiado reducido en comparación co físico, aunque a maioría collimos o pack de 69 euros, o sea que tampouco é porque fuera
por cartos, pero sí que é verdade que é un momento complicadillo de transición a hora de mecenados e estas cousas. De feito, Cushing prácticamente sacou todo desde Spire, nos volveu a sacar un mecenazgo. Agora creo que anunciaban xa para principios de 2022 Lex Arcana e está sacando todo, casi todo por preventa. Sacou The Happy Apocalipsis, Narrain, Monster of the Week y toda la línea de cines. Bueno, la línea de cines es normal que no salgan mecenazgos y que sean preventas, ¿no? Entonces, Cursing está sacando moito a cabeza, sacou moito a cabeza este ano. Cabe destacar o que están cumplindo. Este mecenazgo estaba comprometido para decembro y estamos en decembro de 2021 recibiendo, o sea que ole eles. Podríamos decir que cuando a maioría das editoriales están adiando prazos, eles o que están facendo é consumindo a marxe que estaban teniendo normalmente os mecenazgos, porque comprometían plazos relativamente cortos, pero sempre os calculaban con marxe. Entonces moitas veces chegábamos a recibir o material antes da data comprometida, como pasou pois con Never Going Home, por exemplo. E iso é algo que é de alabar pola súa parte. Eso quere decir que traballan ben. Tamén quere decir que non son mecenazgos ad hoc, aunque prácticamente non hai ningún que sexa mecenazgo real. Quero decir, son preventas, non decir encubertas porque queda mal, pero son preventas no sentido de que hai moito traballo previo feito e que simplemente se apoia para que ese grupo que apoia o que quere tener extras de inicio axude a financiar as tiradas e entonces se poda publicar o material, pero no, se non se acada ese mecenazgo hai que facelo moi ben, calcular moi ben para que salga, porque senón quedas mal. Cando un mecenazgo non sai e depois lo quieres sacar igualmente, non queda moi ben. E Cursing aí estuvo facendo moi ben desde o seu inicio, desde Camaradas, pasando por Never Going Home e por Nibiru, cumpliron todos moi ben e son propostas además tamén bastante interesantes. Vamos ver como evoluciona. Fixeron hai pouco un anuncio de novas licencias e están comprometendo continuidade nas que teñen. Eu miro complicado, por exemplo, Nibiru, porque foi un mecenazgo bastante modesto e non sei eu que continuidade pode ter. E aparte, bueno, Nibiru só con ambientación xa, aunque ten solo 3 aventuras e eso se queda un pouco curto, é verdade que a ambientación desperta a imaginación para que ti podas facer partidas e aparte o ser personaxes con amnesia e tal, pois ao final desperta moito a creatividade dos propios personaxes, os que te poden dar marxen para poder xerar partidas. Con Spire ten unha ambientación tamén bastante potente, con trolls aí que son sometidos por uns elfos, sabes, como dándole un pouco a volta a tortilla en canto a as personalidades tradicionales que temos asociadas aos drous e aos elfos. E creo que se acerca moito, teño que lerlo con calma porque non tive ocasión ainda de ler o PDF. E me fastidia por eso o letter, porque eu sou moi de ler sentado no sofá ou mesmo na cama. E este tipo de formatos é máis para poner en mesa. Pero bueno, a ver se me poño porque me interesa moitísimo primeiro coñecer o sistema Resistance que ten tanta zona e quero saber por qué. E esta ambientación que eu a coñezo polos partidas que vin ou polos comentarios que fixo Cursín nas súas presentacións e me pareceu unha ambientación moi interesante. Penso que se acerca moito a Blaze in the Dark, pero con un toque máis de fantasía, por aquilo de que hai elfos e drogos e tal. E quero mirar, pero o ambiente ese de cidade así escura, non, con de sombras e tal, pois é moi evocadora e penso que pode dar partidas moi interesantes. E o arte tamén leva moito a iso. Hai quen se comparaba aí pouco con Darkest Dungeon e eu creo que esta ambientación non é a ambientación en sí, pero sí que a estética é moi Darkest Dungeon. O sea que se non taches no seu día no mecenazgo, agora en breve vai estar en tendas, o sea que se queredes probar primeiro con Spire,
Pois probado porque me parece unha proposta moi interesante que vai haber moita mesa, xa se está vendo moita partida e agora supoño que haberá moita máis. E como vos digo sempre, vémonos nas pantallas ou se non nas mesas. Veña, hasta loguiño.